O día 18 vamos a ter, dentro do Día Internacional da Árbore, vamos a ter unhas actividades dentro do Concello que van a consistir primeiro nunha charla po profesor Dacal que nos vai a falar sobre as árbores máis emblemáticas da nosa comunidade e sobre todo aquilo que poida incidir en esas árbores tan exóticas ou desas árbores que temos centenarias e que moitas veces non lle damos esa importancia que se lle pode dar. Tamén ao mesmo tempo, como outros anos, vamos a facer unha plantación ali ao lado do Punto Limpio, sería xa o terceiro ano consecutivo que vamos a facer unha plantación, vai a quedar un bosque precioso, ali ao lado entre o Punto Limpio e o cementeiro, e, bueno, para nós é unha satisfacción ver como todos os escolares e todos os profesores e outras persoas pois están colaborando activamente e ao mesmo tempo pois, bueno, nos honra que todas estas actividades que estamos a facer desde a Consellería de Medio Ambiente teñan esa repercusión que ten dentro da población e dos veciños e veciñas de Ordes.